Pasamos agora aos xogos de estrategia en turnos. A estrategia en turnos permite refinar as tácticas, digamos, o máximo expoñente de xogos de toda a vida de estrategia en turnos é, por exemplo, o xadrez. Non son tan dinámicos como xogos en tempo real, pero permiten sistemas de xogo moito máis complexos e elaborados. Xa falamos noutros vídeos do Sid Meier's Civilization, de toda a saga, que é o referente deste tipo de xogos. Levaron a civilización o seu apoxeo, tendo en conta sobre todo a economía, as relacións cos demais e tamén os exércitos o combate. Pero hai que ter unha visión global de todo. Non che vale só con ser un bo estratega, tens que gestionar a economía e ao revés. Non é necesario ás veces facer guerras se sabes gestionar outro tipo de melloras da civilización, non? Podemos mencionar tamén o Panzer General de 1994 de estrategia militar. Incluso podemos mencionar o Worms, o primeiro foi de 1995, que tamén é chamado xogo de artillería, é dicir, de simular lanzamentos balísticos contra os oponentes. En 1995 saiu o primeiro título dunha gran saga de estrategia de fantasía e mitoloxía, que foi o Heroes of Might and Magic. O primeiro título non moito, o segundo título foi dos máis coñecidos, o terceiro tamén, no que combinamos, por un lado, a exploración do mapa e o control dos recursos, con, por outro lado, a batalla pormenorizada, táctica, de cada un dos elementos do exército contra os demais. Outro xogo exitoso deste tipo tamén foi o Shogun, que podemos encasillar en táctica en tempo real. Neste caso, este xogo tiña unha fase de preparación que era por quendas e outra fase de combate que era en tempo real. Pasamos agora á categoría de estrategia en tempo real. Neste caso, a diferencia que a estrategia por turnos é clara. Non temos tempo para pensar as xogadas e os movimentos, e noutro non. E temos que ser moi hábiles, sobre todo co rato, para seleccionar unidades, movelas, ir a outro lugar, controlar os recursos, poñer traballadores a traballar para conseguir recursos. Tens que ter en conta moitas cousas ao mesmo tempo en moitos sitios distintos, mentras combates, mentras gestionas a economía. Son xogos bastante complexos de xogar, en os que non che abonda só con ter unha estrategia clara, sino que máis tens que ser hábil e rápido, porque senón non eres capaz de gestionar a partida. A mente pode che funcionar moi rápido, pero se os dedos non che van, non faz nada. E aquí xa mencionei que o pioneiro foi o Dune 2. Enemy structure destroyed. Harkonnen unit destroyed. Harkonnen unit destroyed. Our base is under attack. Pero que conseguiu o éxito e lanzar o formato de xogo e converterse nunha das sagas máis míticas da historia dos videoxogos foi o Warcraft. O primeiro Warcraft, Orcs and Humans, de 1994. Your task is simple enough that even the war chief... Creou este mundo, este universo do Warcraft, pero foi o Warcraft 2 o que o lanzou xa definitivamente. Un mundo moi tolkieniano, con humanos, orcos, elfos, ananos e bichos de todo tipo, incluso extraplanetarios, porque todo este universo do Warcraft tivo a súa continuidade no World of Warcraft, no que xa se creou un mundo pois enciclopédico, como decía, moi tolkieniano, do antes, do despois e de distintas líneas temporais incluso. Temos un mundo enorme, moi rico, moi enciclopédico, do que ademais hai moitas novelas baseadas nos mundos. Teño por aquí unha que me deixaron. E foi o Warcraft 3 do ano 2002 o que xa deu paso a este posterior mundo do World of Warcraft. Research finished.
En 2020 fixeron unha remasterización do Warcraft 3 que vos recomendo probar xogar porque a historia está moi ben, o desenvolvemento do xogo. O Warcraft 3 xa empezou a introducir certos elementos que deron lugar pois, a xogos tipo Dota. E que hai unha unidade que é especial, que é o heroe. E o heroe é unha peza clave no exército que ten as súas propias habilidades e que vai evolucionando gañando niveles como nun xogo tipo rol. Había certos aspectos do Warcraft 3 e do Diablo 2 que eran moi similares en canto a ese herói ir gañando niveles, adquirindo habilidades, mellorando os seus atributos e conseguindo obxectos que daban certas habilidades, poderes, armas, etc. E nas partidas tamén empezou a haber misións secundarias. Se ao Warcraft 3 lle sacamos toda a parte de crear exércitos e nos quedamos coa parte do personaxe e do seu ascenso en niveles, en habilidades, en características, quedámonos co Warcraft se o soltamos nun mundo aberto e con máis xogadores. Depois do Warcraft, lógicamente, empezaron a aparecer moitos xogos deste estilo. Outra das sagas máis coñecidas no momento foi o Command & Conquer, que desde 1995 tivo como 30 secuelas. Outra gran saga foi o Age of Empires, que se baseaba en unidades e feitos históricos e nos avances tecnolóxicos das distintas civilizacións. Cada expansión abordaba unha nova época histórica, como a antiga Roma, a idade dos conquistadores, a idade dos reis, incluso unha idade mitolóxica. Recordo que había, digamos, dúas faccións. Por un lado estaban os xogadores do Warcraft e do Starcraft, que falaremos despois, e por outro lado estaban os xogadores do Age of Empires. E o paso dun a outro era complicado. O que lle gustaban uns falaba pestes dos outros e o revés. Ready? Evolve. Yes, evolve. Commandment. En 1998, de novo, Blizzard sorprende cun xogo chamado StarCraft, que era de estrategia en tempo real. Todos dixemos outro xogo de estrategia en tempo real, habendo o Warcraft, sacan agora StarCraft con unidades raras, además eran 3 razas distintas, totalmente asimétricas, con mecánicas distintas, non se parecían en nada. Pero isto que é? Isto é inxogable, isto é incomible. Pois dicide os coreanos. Hoy está considerado xogo nacional de Corea, cun éxito sen precedentes en competicións deportivas, en eSports, con canales de televisión que só retransmitían partidas, campeonatos e torneos de StarCraft. Os torneos eran eventos multitudinarios, televisados, e realmente pódese dicir que foi o que deu lugar ao inicio dos eSports tal como os coñecemos hoxe en día, con premios millonarios, e o propio xogo incentivaba todo isto, porque había un tipo de xogo que se chamaba ladder, no que ibas competindo con outros xogadores e acumulando puntos. E a xente que chegaba ás categorías máis altas e que acumulaban máis puntos eran os que iban despois os torneos por rexións, continentais e despois o torneo mundial. O campeonato mundial, o StarCraft foi o primeiro xogo que tivo unha final mundial e ainda hoxe en día é o quinto xogo que máis premio repartiu, 33 millóns de dólares. Sí que había campeonatos de outros xogos, pero non con este formato de gran evento, xa digo, a nivel mundial, con xogadores de todos lados. E máis, este tipo de campeonato despois empezou a aparecer con outros xogos, como o Hearthstone, o Dota, o League of Legends, pero StarCraft foi o pioneiro. Como non, en Corea do Sur, onde, xa digo, foi deporte nacional. Tiñan canales de televisión dedicadas a ele. E que tiña StarCraft para ter o éxito que tivo? E máis, existindo xa algo parecido que era o Warcraft. Pois non se sabe, pero pegou forte. E o mellor foi tamén por esta, xa digo, 3 razas distintas. Era como xogar a pedra, papel, tesoura, porque as cousas que unha tiña de bo facían máis forte contra outra, pero máis débil contra outra, e pisabas entre elas. Entón, unha das razas era humana, que utilizaba a tecnoloxía para adaptarse, os humanos era adaptación. Por outro lado, estaban os Zerg, que o que tiñan era
unha capacidade evolutiva moi grande e o seu poder estaba no número, é dicir, moita cantidade de unidades atacando, moi baratiñas, e depois estaban os protos que eran moi poucas unidades pero moi poderosas e moi resistentes. Entón o xogo cas tres razas era diferente, era un xogo totalmente asimétrico. Isto gustei moito a Blizzard, facer xogos con dificultade asimétrica, é dicir, que non chegan con saber xogar o xogo, sino que tens que saber xogar con cada un dos razas ou personaxes de forma específica para poder ganar. Eu que digo, non sei por qué, pero o xogo, tanto StarCraft como StarCraft 2, deron lugar a estes grandes eventos de competicións deportivas e a todos os eSports actuais. Bueno, teño que dicir que o StarCraft foi o xogo que máis xoguei eu, nota autobiográfica, hasta o punto de que o meu nome nos videoxogos, TAS, ven da abreviatura dun dos personaxes do StarCraft, que era como me chamaban os compañeiros de videoxogos naquel momento. Tasa de Templar. Este macaco. Bonito, guapísimo. E falando dos eSports e do StarCraft, temos que falar, obrigadamente, dos MOBA, Multiplayer Online Battle Arena. É dicir, xogos de batalla online entre dous xogadores, normalmente dous heróis tochos que se rompen os piños entre eles. Estes xogos MOBA son un subtipo dos xogos de estrategia e xogo de rol de acción. Son, despois dos xogos de estrategia en tempo real e dos first person shooters, o tipo de xogo do que hai máis torneos mundiais. O obxectivo do xogo normalmente é destruir algo na base enemiga, como dicía, con un pequeno exército que, sobre todo, se basea nunha unidade moi poderosa de cada un dos participantes. Que pasa? Que pode haber varios participantes en cada equipo e cada un deles controlar esa unidade máis outras unidades menores. O xogo máis característico deste tipo é o League of Legends. O League of Legends apareceu en 2009 e veu revolucionar moitísimas cousas nos eSports, porque foi un fenómeno desde o primeiro momento. Empezaron a aparecer torneos por todos os lados, chegou a ser o xogo máis xogado nos Estados Unidos e en Europa. En 2012 tiña máis usuarios diarios que o propio Instagram. Tamén chegou a ter os torneos mundiais máis multitudinarios no seu momento. Ademais era gratuito, pero tamén empezou a poder facer compras dentro do xogo, algo que se convertiu nunha práctica xeral en todo tipo de xogos, sobre todo os de móvil. Pero o curioso é de onde sae a idea do League of Legends, porque inicialmente este modo de xogo partiu dunha modificación do StarCraft. Tanto StarCraft como Warcraft 3 tiñan un modo no que podías xerar mapas e poñerlle dinámicas para facer os teus propios xogos baseados nesa contorna. En 1998, un xogador creou un mod chamado Aeon of Strife, un mod para StarCraft, no cal ata 4 xogadores con unha unidade poderosa e outras unidades menores colaboraban para derrotar a un inimigo controlado pola computadora en 4 líneas distintas. Isto deu lugar a un mod moi similar para o Warcraft 3, que se chamou Defense of the Ancients, Dota. O Dota foi un mod feito para o Warcraft 3 en 2003, no que o mecanismo do xogo era idéntico ao do League of Legends que saiu despois. É dicir, a 8 xogadores, cada un deles cun heroe que tiñen que destruir algo na base inimiga, con 3 líneas de ataque diferentes e con unidades menores de apoio. E no que máis importante era o control do heroe, a súa evolución por niveis, as súas habilidades, saber utilizalas, todo isto en tempo real, ca dificultade que isto entrañaba. Que pasa? Que nos esquecemos, agora sei, de algo que era esencial nos xogos de estrategia en tempo real, que era a economía. Bueno, pois foi tan popular este mod para o Warcraft 3 que en 2009 Riot Games desenvolveu o League of Legends cunha mecánica de xogo idéntica a do Dota, a este modo Warcraft 3. Esta curiosa historia da aparición do League of Legends a partir dun modo do xogo e acadou unhas cotas de éxito impensables a nivel de, xa digo, torneos mundiais, de premios, de xogadores tamén sen precedentes.
Como dicía, tamén apareceu aquí o modelo de financiación con microtransaccións que moitísimos xogos seguiron despois, sobre todo de móvil, pero tamén de PC. Por exemplo, os Sims tiveron tenda no xogo con dinheiro real, o Team Fortress 2, o Overwatch tamén de Blizzard, o Call of Duty. Todos estes xogos nos que pagas para obter melloras no xogo é o que se chaman xogos freemium. O xogo é gratis, pero ti pagas despois por estas cousas que che evitan esperas ou che dan melloras, non só no xogo, sino tamén estéticas. E aquí recomendo vos que vos tedes un ollo un capítulo de South Park chamado Freemium Isn't Free. The Terrence and Philip mobile game. That's one coin. Can you collect more? You've collected 10 Canadian coins. Congratulations! Hey, you're really good at this, guy. Or better yet, buy them in bulk. How many Canadian coins would you like to buy? This is stupid. Well, it's just 49 cents for the cheapest one. You bought 200 Canadian coins for 49 cents. You're amazing. Click to build a hospital here. Yay! It's still stupid, and now I paid 49 cents for it. Ben, pois este fenómeno dos MOBAs non rematou co League of Legends. Valve, que son os desenvolvedores do Team Fortress e do Portal, crearon un xogo chamado Dota 2. Así, a saco. Este xogo herdou moita da base dos xogadores do League of Legends, tamén moitas das competicións, e considérase tamén un dos mellores xogos da historia. E a todo isto, que opinaba Blizzard? Porque recordemos que o Dota apareceu como un mod do Warcraft 3. Bueno, pois non se quedaron quietos e sacaron o Heroes of the Storm, con heróis dos universos do Warcraft, do Diablo e do Starcraft. Este xogo non arrastrou unha comunidade de xogadores do League of Legends e máis ben foi xogado por fans de Blizzard. Nuclear launch detected. Xa casi remato. Vou mencionar só moi rapidamente algúns estilos de xogos, pero por riba. Por exemplo, simuladores de voo. Pois temos o Flight Simulator, temos a serie de X-Wing e TIE Fighter, e temos o Top Gun. Xogos de artillería e estrategia táctica por turnos. Un antecedente que recordo eu, programado en Basic, creo que era o Gorillas para PC, que moitos xogábamos a aquelo. De aí evolucionou o Worms, que xa falei del, e de aí apareceron tamén os Angry Birds, que en 2009 foron toda unha revolución para os móviles. Menciono os Angry Birds porque realmente foron un fenómeno en canto a xogo casual, de xogar unha partidiña de vez en cando, vamos, o xogo perfecto para móviles. Temos categorías super específicas como o Rail Shooter, dos cales o Panzer Dragon é o máximo expoñente. Temos xogos de ritmo e música, como por exemplo o Dance Dance Revolution, e a súa versión libre, o STEM Mania. There they are. So he's reading two different scroll directions at the same exact time. Nos que necesitas unha colchoneta como esta para verla en riba. A gata gustei a colchoneta. Toda a saga dos Guitar Hero e tamén a súa versión libre, Friends on Fire, na que tocas co teclado, que non te foi a guitarra. E todos os Just Dance, que puxeron a bailar a familias enteiras o ritmo das cancións de moda. E depois hai un tipo de xogo que é o Tower Defense, que é curioso porque houbo para distintos xogos de PC
de móvil e tamén para mods dos Warcraft, Starcraft que mencionei antes. O Tower Defense é un subtipo de estrategia no que faz estruturas defensivas que se encargan de forma automática e autónoma de destruir todas as unidades inimigas que intentan pasar ou penetrar a túa zona. Hai un que me encanta que é o Plants vs Zombies, que tamén foi un xogo moi meme, de feito aparece como un minixogo dentro do World of Warcraft, en o que plantando plantas e gestionando unha pequena economía tens que evitar que che invadan os zombies ou a túa casa. E vou acabar cos xogos de cartas. Na maioría dos casos son xogos que xa existían de cartas coleccionables que foron pasados a videoxogos. O xogo máis exitoso de cartas coleccionables foi Magic the Gathering. Tiveron moitas versións para PC, moitas eran simplemente o framework do xogo, digamos, algo que te permitía levar a conta dun xogo real de cartas. O primeiro xogo real saiu en 1997 e hai pouco o Magic the Gathering Arena. Admirable. Por suposto, o videoxogo do xogo de cartas de Pokémon. O de Yu-Gi-Oh, que máis deu lugar a unha carta chamada Exodia, que se utiliza por extensión con calquera carta superpoderosa de calquera outro xogo de cartas. E aquí Blizzard tamén tivo algo que decir co Hearthstone. En 2014 sacou o seu xogo de cartas coleccionables en liña pensado no universo do Warcraft, de aí o atractivo para a xente que xa viña empapada do lore do Warcraft. Hai que dicir que das críticas do xogo que é moi aleatorio. En riba, como cada 4 meses saca unha expansión, e se queres ter as mellores cartas, necesitas, para poder competir, tes que ter as mellores cartas, porque senón non compites. Entón, se ti te podes permitir gastar unha che de pasta, porque estamos falando de que comprar todas as cartas da colección se pode levar moita pasta ou moito tempo de xogo, pero quen pode dedicar horas e horas e horas a un xogo para conseguir todas as monedas virtuais sen gastar dinheiro real? Moi pouca xente. Entón a xente que xoga pouco e quere estar ao mismo nivel, que o que fai? Mete pasta para conseguir ese diñeiro virtual que lle permita ter as mellores cartas. Entón ese é o punto flaco do Hearthstone en moitos dos xogos de cartas, é dicir, ou investes moito tempo nel ou investes diñeiro real. Este tipo de xogos están sendo moi criticados por isto, porque ademais fomentan que se ti tes cartos podes competir ao máximo nivel, independentemente do esforzo que poñas niso, e iso está sendo moi mal visto. Que pasa? Que en 2020 Valve sacou o Legends of Runeterra, que é un xogo de cartas baseado en personaxes do League of Legends. Son moito máis receptivos que as opinións dos xogadores e aparte facilitan que consigas cartas sen ter, só xogando sen ter que gastar inxentes cantidades de diñeiro. Por suposto notouse porque agora o Hearthstone dá cartas máis alegremente, cambiou o sistema de avance no xogo e notouse que a competición veulle ben porque sí que son un pouco máis xenerosos do que é. Bueno, poderíamos falar de máis cousas, pero creo que xa abonda, está caendo a noite, estou me quedando a escuras. Entón, vou dar por concluída estas... Pois nada máis, moitas gracias aos que me vedes, e se vos queredes suscribir e tal, pois molaba. Veña, grazas. My lord, at your service. Yes, my lord. Yes. Ready to serve. All right. Yes, my lord. We are under attack. Fire and health. Scorching missile.